Bos días, son Marén, alumnas de sexto de primaria do CEIP de Laredo de Escarcela. Estou aquí xunto cos meus compañeiros e compañeiras para contarvos que neste curso adicámonos ao proxecto da arte e, sobre todo, á pintura. Así, coñecemos a múltiples pintores, obras de estilos pictóricos, técnicas, etc. O que nos deu a oportunidade de sentirnos artistas realizando as nosas propias creacións. Dentro dos artistas galegos non nos podíamos esquecer do noso polifacético veciño Suso Camiselle Ben, que hoxe está con nós. Bos días, Suso, benvido ao noso cole. Moitas gracias por invitarme. A continuación, os meus compañeiros e compañeiras farán unha rolda de preguntas para que poidamos coñecer mellor as súas facetas artísticas e tamén algunha vivenza persoal. Hola, Suso, son Sara. Primeiro, agradecerlle de parte de todos nós que nos acompañe esta mañá. De todas as súas actividades, cal lle gusta máis, a pintura, a escritura ou a música? Home, non... Iso é como preguntar a quen queres máis os teus fillos, aos de todos. Entonces non teño preferencias, o sea, a hora de traballar, dame o mesmo pintar, escribir, que facer música, non teño preferencias. Todas as actividades que me dedico gustan moitísimo e fame moi feliz todas. Hola, eu son Alba. Era vostede un bo estudante? Podería contarnos algo desa época? Non, non fui un bon estudiante. Fui bastante mal estudiante. Pero non porque eu fose máis ou menos inteligente, senón porque meu pai quería que eu estudiase unha cousa que eu non quería estudar. Naquele momento eran épocas moi difíciles. Meu pai quería que eu fose perito agrícola, creo que era. Eu quería ser artista. Entonces, como meu pai non me permitía ser artista, non quería que fose artista, pois decidín prácticamente deixar o estudio e meterme a traballar xa con 14 anos. Hola, son Javi. Gustaríanos saber canto tempo leva dedicándose a cada unha das súas facetas artísticas. Pois exactamente pode facer 50 anos. E como anécdota direi que todo comezou cando eu estive enfermo con 10 anos de tuberculose e estive na cama 6 meses encamado. E durante ese tempo, como tiña que ocupar ese espacio de tempo facendo alguna cousa, bueno, pois deuseme por na cama tiña a miña oficina ou o meu taller, a miña cama era o meu taller, e aí, bueno, pois teño varios libros escritos, varios poemas, varios dibuixos, tocaba guitarra, entón empezou todo cando tiña 10 anos, o sea que xa hai 50 anos disso. Bos días, son Eva. Suso, de pequeno quería ser o que era agora de maior? Sí, completamente. Sí, realmente teño que decir que a miña satisfacción é que eu quería ser artista, escritor, poeta, músico, e gracias a Dios, pues, creo que facendo, non sei se moi ben ou moi mal, ou regular, son todo eso. Hola, Suso. Son Rubén. Pode contarnos algo de algún profesor que lle dera clase de debuxo e pintura? Tive o mellor profesor do mundo, mellorando o presente. O meu mestre de pintura era un dos mellores pintores da historia de Galicia, que chamábase Xavier Pousa, un pintor do Rosal, que realmente foi quen me puxo no camiño da pintura, porque xa de moi noviño
como cando estaba no instituto, con 14 anos, xa nos levaba por Vigo adiante a mirar exposicións de escultura, de pintura, ensinábanos no instituto proxeccións sobre laseiros, sobre colmeiros, sobre grandes pintores da época, que gracias a Xavier Pousa son moito do que son agora. Hola, son Cayetana. Se tivera que elegir entre as persoas que máis o apoyaron na súa faceta de pintor, quen sería? Sen ninguna dúbida, a miña muller, Chicha. Hola, son Noel. Pode falarnos do seu cadro favorito? Eso poñerme nun pequeno problema, porque cal é a miña filla favorita? Pois teño as tres. É dicir, isto sería moi longo e non dá tempo para falar de todo. Se tivese en ultimísimo caso que salvar un cadro, estaría moi difícil, pero salvaría as meninas de Velázquez. Pero insisto, non é o meu cadro favorito, ni moitísimo menos. Hai 100, 200 cadros que me parecen todos de moi altísimo nivel e moi importantes, pero salvaría as meninas. Hola, son José. Cal é o seu estilo pictórico preferido? Pois sempre é o que estou a facer agora mesmo estou a pintar hiperrealismo, e ainda que me gusta moitísimo o abstracto, gusta moitísimo o surrealismo, moitos movimentos como o impresionismo. Agora mesmo estou facendo hiperrealismo, que é pintarvos, imaginar que vos pinto a vos, e que agora tedes un lunar aquí, pintaría ese lunar exacto. É dicir, que agora mesmo son hiperrealista e o que máis me gusta neste momento é o hiperrealismo. Bos días, Suso. Son Geral. Como leva as críticas das súas obras? Moi ben. Encántame que me critiquen e canto peor, millor. O sea, non me importa que me digan que mal eres pintando, que mal pintas, que mal cantas, que mal recitas, non me importa, ao contrario. Ainda que se sean críticas moi destructivas, que teño tido bastantes malas críticas e destructivas, a mí nunca me afectan e sempre atopo algo positivo en todas elas. Incluso digo que prefiro que me critiquen mal a que non me critiquen. Hola, Suso. Son Pablo. En que se inspira para elegir os temas dos seus cadros? En vos. O sea, en todo. É dicir, seguramente desta mañá pois levaré unha moi gratísima impresión as vosas caras, así mirándome, se tínhamos observado e tal. Isto xa me dá unha idea de un cadro que podo pintar, non con vos, pero si unha situación parecida. É dicir, eu inspírome, non hai o que diga que se inspira nas árbores ou no mar ou tal. Non, en realidad todos os pintores, os artistas, os poetas, os músicos, os compositores inspíranse no que les rodea, na vida en xeral, en todo o mundo, en todas as cousas. Hola, son Ainara. Moitas grazas por atendernos. E para rematar esta entrevista, gustaríame saber se hai algunha pregunta que non lle fixemos e a que lle gustaría responder. Esa sí que non me esperaba eu. Pois non sei, quizáis si houvese preferido que me entrevistasen un grupo de xente maior ou que me entrevistasedes vos. E a resposta é absolutamente obvia e real, eu digo de corazón, vos. Como sabemos que vostede é un gran músico e compositor, podería interpretarnos algunha das súas cancións? Naturalmente que sí. Vamos a traer a guitarra. Os que vos gusten a música moi agresiva, moi forte, rap, reggaetón, hip hop e tal, non esperedes de nin que cante nada desto, e menos así, de que podo facelo, pois un mestre de guitarra, hoxe non é o día. Entón, se vou a ir nunha onda moito máis romántica, moi tranquila, moi apacible, para que le vedes un bo recordo e nada máis. Eu vou cantar unha canción de Amancio Prada, de Rosalía de Castro, que é Campanas de Bastonales. Con isto, sabes, vos gusta. Campanas de Bastonales, cando vos ollo tocar, morrome de soidade. Cando
Cando vos yo tocare campaniñas, campaniñas, cando vos yo tocare campaniñas, campaniñas, sin querer torno a chorar. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades. Cando de lonxe vos ollo, penso que por min chamades. E as entrañas me Doiome de dor ferida que antes tiña vida inteira. Doiome de dor ferida que antes tiña vida inteira. E hoxe teño media vida. Soy o media me deixaron, os que dalo me roubaron. Soy o media me deixaron, os que dalo me roubaron. De pena me consumiron. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños. Non me roubaron traidores, hai uns amores toliños. Os toliños amores Os amores se afuxiron, as soidades viñeron. Os amores se afuxiron, as soidades viñeron. De pena me consumiron. Campanas de bastavales, cando vos ollo tocar, morro-me de soidade. Gracias a vosotros por la invitación y por hacerme pasar un momento tan agradable, tan bonito y tan inesquecible. Muchas gracias a vos. Pues ahora quiero una fotografía con vos. Sí, en la cámara. está